Seguimos camiñando, seguimos avanzando precisamente neste Hoy por Hoy Lugo. Xa saben que todos os xoves o que facemos habitualmente é insistirlles na necesidade de que camiñen. Xa non simplemente por coñecer o que ven sendo a nosa cidade e tamén provincia, senón porque, como dicía a miña avoa, quen move as pernas move o corazón. Así que, xa saben, tatúenos se queren aí na pel, miren no brazo, leven no de salvapantallas no teléfono móvil, pero vamos seguir percorrendo hoxe a nosa cidade. A semana pasada comezamos no barrio do Carmen, xa saben con quen, con oso Guido, con oso guía. Que tal, Guido, como estamos? Moi bo día, Sara, moitas grazas como sempre. E hoxe seguimos por aquí, pola capital lucense. Sí, a ver, xa sabes que eu son insistente con algúns temas, de feito empecéi polo tema co que son máis insistente e hoxe vou ir con outro tema dos que me identifican, creo, que é a arte urbana. Creo que é moi importante que a xente de Lugo coñeza os artistas que temos e a variedade creativa que hai na cidade, así que aproveito este espazo radiofónico para seguir insistindo aí. Sí, porque moitas veces, Guido, eu creo que nos últimos anos fomos tamén gañando orgullo. Pero algo que nos din moito fora de Lugo é que nos falta orgullo do noso propio. E temos que ter ese orgullo lucense, non? Que tanto vimos reclamando a nivel social. E temos uns artistas urbanos, bueno, Diego As, pero que non só Diego As. Falamos pois de Joe, por exemplo, 33, falamos de moitísima xente que está demostrando o rico que temos. Mira, fai pouco, antes da pandemia, viaxei a Bélgica. Claro, ali teñen de feito unha ruta de grafitis. Sí. Non teñen nada que envexar os nosos. No, totalmente. Eu, como sempre conto nas visitas, que ao final, dende que me fixen autónomo, que foi cando empecé a facer as visitas de arte urbana, levo case 100 nestes 5 anos. Carai. O que quere dicir que hai demanda. É dicir, eu empecé a facelas pola miña conta, pero logo empezaron a pedir máis tanto o Concello de Lugo primeiro, como logo colexios, institutos, non só de Lugo, sino de fora. É dicir, que veñen institucións educativas dende fora para ver o que hai aquí en Lugo, nese sentido, tamén universitarias, tamén axencias de viaxes particulares, etcétera. Así que xa digo, é algo que está funcionando e, bueno, como sempre conto nesas visitas, a min náceme todo este amor pola arte urbana porque o vivín dende moi pequeno. Xa sabes que eu xoguei o baloncesto. Sí. O baloncesto está sempre moi ligado a todo este mundo, digamos, o mundo dos patios dos colexios, entre comiñas, non? Que era onde íbamos xogar polas tardes cando éramos pequenos, e ali estaban nacendo movementos culturais, como pode ser o graffiti, como pode ser o rap, o breakdance e moitas outras cousas que foron medrando en Lugo nesa época, e que, polo tanto, cando eu agora volvín a Lugo no 2015 e vin como medrara todo ese tema artístico, pois para min foi moi interesante de ir descubrindo e coñecendo nos primeiros anos, e cando puiden, como autónomo, apostar pola arte urbana, fíxeno cun primeiro paseo no 2019. Diego contactoume, Diego As, e aí naceu un pouco ese vínculo meu con todo este mundiño da arte urbana lucense, que é fascinante pola gran variedade de artistas que temos, e que creo que temos que reivindicar moitísimo. Así como no seu momento se reivindicou a historia de Lugo, a arqueoloxía e demais, hoxe é importante reivindicar a todo este movimento, porque creo que, como ben distí, un orgullo para a cidade, e que temos que estimular para que siga existindo, non? Porque Diego, por exemplo, comezou grazas á inspiración, como dicías ti, de Joe 33, do movimento Concepto Circo. Hoxe en día Diego está inspirando a outros, e creo que temos que seguir potenciando esa ola, porque non é algo tan común que unha cidade pequena, mediana, como Lugo, de 100.000 habitantes, teña máis de 20 artistas en activo, non? E ademais, e facendo murales da talla do que están facendo, porque non estamos falando solo de artistas que fagan grafitis pequenos, estamos falando de grandes muralistas. Por onde podemos comezar ese percorrido pola arte urbana da nosa cidade? Para toda xente que nos escoite, xente da provincia, xa saben, veñen a Lugo, revisan patrimonio, pois evidentemente romano, ese todo o noso patrimonio que temos, que é espectacular, arquitectónico e cultural, pero sen esquecerse nunca desta arte urbana, que ademais Guido hoxe vai nos facer un pequeno spoiler desa ruta. Onde comezamos, Guido? Exactamente, pois mira, como me gusta a min, imos darlle a volta a Lugo, en lugar de comezar polo centro, que é o habitual no turismo, comezamos dende fora. De fora para dentro. Claro, de fora para dentro, e ademais, ollo, isto non só é non sei como dicilo, interesante a nivel artístico ou cultural, sino que tamén é unha estrategia de planificación turística para loitar contra
como se di, contra concentración excesiva de turistas en determinadas esa masificación, zonas. Exactamente. A arte urbana axúdanos a espallar os fluxos turísticos por toda a cidade, e no caso de Lugo eu comezaría polo norte da cidade, que é a cuna, o berce de varios dos artistas, de Diego, de Joe, de Rubén Paz. Varios deles naceron na Piringalla, en Agro do Rolo, en todo o norte da cidade, e creo que se unha ruta debe comezar por algún lugar, debe comezar por esa zona. Podría comezar no Parque da Milagrosa, por exemplo, onde se concentra moitísima arte urbana grazas aos vellos festivais Style Fighters Fest, que eran os festivais que organizaba Concepto Circo no seu día. Para quen coñeza a Frixa sabe que está cheo de grafitis, de murais, así que ali podemos descubrir tanto os inicios de Concepto Circo, como tamén o paso da seguinte xeración de Outro Prisma, de Diego Rubén, como tamén a presenza de artistas clásicos e míticos do panorama nacional e internacional que pintaron por ali. Bueno, dicir que o primeiro Style Fighters Fest foi en República Argentina, ao lado do pabellón municipal dos deportes, pero as seguintes edicións foron ali en Frixa, así que, bueno, comezando por Frixa, logo podemos irnos a Camiño Real, onde pintou Socram, de Dios que te criu, do movemento que naceu en Ordes, Desordes Creativas, o Rexenera Fest de Carballo. Viu a Lugo cando se fixo o Festival Culturban, viñeron moitos artistas galegos, tamén Lidia Cao, que tamén ten un mural na Avenida da Coruña. Non podemos esquecer o primo de Banksy, o gran artista que non sabemos se é unha persoa ou varias, se é home ou muller. Non sabemos a súa idade, non sabemos, podémolo ter cruzado 50.000 veces e non saber que él, que ela. Exactamente, eu non quero sabelo, de feito, porque hai xente como que me quixo especular co tema, eu nunca quixen sabelo porque a min gústame máis así. E ademais que está facéndonos pensar sempre, saca temas contestatarios, reivindicativos, que necesitamos, e que a arte urbana lucense tamén necesita ter esas variedades, como tamén está Leandro Barea, tamén están outros artistas de Lugo que saíron fora, como Nesui, que máis? Bueno, temos a Aves, que agora está co proxecto Arde Lucus, pintando e comezando nas redes cunhas novas contas, Arte Lucus, perdón, para os que queiran buscalas. O movemento Outro Prisma tamén sacou a Mosca, que máis? Noemí Núñez, Pía Piadosa. Bueno, por todo ese norte podemos comezar, pero tamén no sur, toda a zona de Fingó e a Cea de Olga é outra zona na que tamén hai moitísimos murais, e logo se vimos o centro, pois tamén, sobre todo na Tinería, temos bastante presenza de murais. Non sei cales te gusta máis a ti, Sara. Mira, a ver, eu teño que dicirche unha cousa, vouche confesar algo. A min empezame a gustar, non sei por qué, non sei se que me estou facendo maior, empezame a preocupar iso realmente. Empezame a gustar o menos coñecido. Xa. É dicir, eu namoreime do Julio César que temos, evidentemente, pois moi pretiño da muralla de Diego As, pero como que me gusta máis todavía o que me descubren así de sorpresa. A min porque me gusta moito o tema do primo de Banksy, porque de repente que unha cidade esperte cun mural que non agardaba, cun mural sorpresa. Por exemplo, pareceume moi boa iniciativa do Concello de Lugo por parte do Bloque Nacionalista Galego de protexer o último que fixo no Pello Cárcere de García Lorca, ese Federico García Lorca vivo, levando o Federico García Lorca, que dentro dun mes, por certo, fará outro ano máis que faleceu, a ese García Lorca falecido, non? Pareceme espectaculares. Eu teño debilidade por Diego As, porque teño que ter debilidade por el, porque nos permitiu pasar toda unha tarde con el facendo un grafiti, fíxonos nun tablón de DM a ser, que temos pendente subilo para esta casa. Pasa que é complicado subilo polas escaleras porque non saberemos se nos cae, se non, sei que. E paseino moi ben con el. Creo que temos en Lugo un montón de grafitis, de murais espectaculares. Encántame non sei de quen é, dun Urban Cores, unhas gafas de cor amarela, está moi pretiño da casa de meus pais, son de fondo como se foran uns ladrillos de cor como o ceo e o ladrillo, non? Tradicional así como en color naranja. Teño especial debilidade polas cores fortes. A min encántame Leandro Barea, tamén lle teño moitísima debilidade. Creo que ese humor ácido que lle pon os debuxos, non? Es un día fantástico e chorando, non? Que esa mostra de como realmente oprimimos as nosas emocións. Non podería quedarme con un, porque é imposible, non? Pero sobre todo gústame moito o que é a sorpresa. Cando crean un novo, eu digo, este é o meu favorito. Logo crean outro, este é o meu favorito, non? Totalmente. Unha alegría que temos día a día, semana a semana, polo menos, en Lugo, o ter tantos artistas locais, que o
o curioso e o extraordinario de Lugo, porque outras cidades están apostando pola arte urbana, pero convidando moito artistas de fora. Aquí témolos na casa. Aquí témolos aquí, jolines, claro. E gústame aproveitar tamén a ocasión para reivindicar certos proxectos de institutos de Lugo, como Ángel Fole ou Muralla Romana. Rosalía de Castro tamén. Tamén apostaron, sí. Pois, concretamente no Ángel Fole e no Muralla Romana, eu fixen moitas actividades con eles. Ambos institutos fixeron proxectos literarios, tamén de catalogación de obras e pezas de arte urbana lucense, e despois tamén temos, por suposto, Street Art Cities, esta plataforma internacional que axudou moito a dar a coñecer a nivel mundial a Lugo, e dende logo os premios de Diego e Joe a nivel mundial, que cuidado, a nivel mundial. De feito, fai pouco estaba unha parella, ademais que os vin, eu creo que eran británicos, se non me falla a memoria, paseando pola muralla, que nos contaron que viñeron a Lugo exclusivamente pola arte urbana, e que de aí evidentemente descubren o resto de patrimonio que temos mundial, que é increíble, pero que é un punto de chamada, non, para moitos turistas. No, e aparte outro tema máis é que axudou a que Lugo saíse do cliché de ser unha cidade histórica e punto, sabes? Con temos máis cousas. Claro, hai moitas cousas máis, a natureza, o mundo rural e a arte, pois demostramos que somos unha cidade con vanguarda, con creatividade, con futuro, cuns artistas que creo que poden inspirar non só a novos artistas, sino a sociedade en xeral, no? Con ese talento e con esas maravillas que fan. Pois claro que sí, oes. Guido Guía, graciñas por levarnos a viaxar contigo unha semana máis. A semana que ven veremos por onde nos sorprendes, non fagamos spoilers, pero levamos xa percorridos por unha banda ese barrio rural dentro da ciudad, como é o barrio do Carme a semana pasada, e hoxe ruta artística alternativa por esa cultura urbana da nosa cidade. Graciñas, Guido. Moitas grazas, Sara. Hasta logo, Guiño. Chao, chao. Hoy por hoy Lugo, con Sara Meijide.